de noite, vacas a corte, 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 de noite. Acaban de escoitalos, son os veciños de Marrozos, unha pequena aldea de Santiago de Compostela. Levan anos enfrontados por mor dunhas vacas dun veciño que andan soltas, campando ás súas anchas polo lugar, métense na estrada e xa provocaron algún accidente. O caso é que os veciños maniféstanse, están máis que fartos de denunciar, pero a situación, lexos de solucionarse, esta semana agravouse, empeorou. O caso é que o veciño non está, o veciño o propietario das vacas, e son eles, a veciñanza, os que se teñen que cargar delas, nin máis nin menos. Vexan. Os veciños e veciñas de Corexo levan anos coidando unhas vacas que non son súas. Esta semana a situación complicouse todavía máis porque o seu dono leva días desaparecido. Eles aseguran que están completamente desesperados. Amelia, cantos anos levades con esta problemática? Sobre 6 anos ou así, pero últimamente isto xa non se pode vivir así. Que es que se volve agresivo contra nós, que parece que ten sempre a razón, e non é así, porque ao final está nos facendo dano a todos. Desde o miércoles pasado, as vacas están acampando ás anchas por todos os lados, incluída a carretera, que iso é outro. Pero a noite do jueves foi tremenda, que nós marchamos para casa ás 12 e ás 5 da mañán estábamos cuidando das fincas que estaban no medio do maizal, e no medio das patacas, no medio das colas, no medio de todo. As vacas están nunha finca dun veciño, pero estas vacas están sin comer, están sin beber. Estas vacas, calquer momento, saltan como a cabalos. Saltan para fora, van para as fincas do maíz, van para onde teñan que comer, porque estes animales teñen que comer algo. Levan desde o miércoles así. Como vos organizades para controlalas? Pois un día, unha hora andamos uns, outra hora andamos outros, de noite procuramos vir uns poucos máis porque non damos feito, e así. E algunha vez intentachedes falar con el? Sí, moitas veces, razonamos, incluso lle queríamos buscar un puesto de traballo e que vender as vacas, pero el non cedeu. A miña muller está cansada de chamarlle a atención e o tío pois dice que é mentira. Comeu o ano pasado unha leira de millo que xa tiña pouco maíz e dixo que comeran as millás. Entón o millo que non comeu o porco teixo, e dixo, o porco teixo é ti. Que pasa coas institucións? Falades con eles? Respóndenvos? Non? Responder en teoría non, e facer tampouco non se vexe que se faga moito. Eu non teño donde terte, imagínate que eu teña 20 ou 30 cans, sueltos por aí adiante, a súa tal, algo terán que comer. As vacas é o mesmo. Porque aquí houve xente que por unha galiña ou por un can, por un moito menos problema, por moito menos problema de tal sancionar, non? Aquí houve por uns cabalos sancionaron con 3.000 euros por non ter unha cubeta de agua. E estes que levan aquí unha semana sin comida, sin bebida e sin nadie ao cargo. Eu estou desolada completamente. Non podemos facer unha comida de familia, non podemos estar xuntos prácticamente nada, cando un vai o outro ven, isto non é vivir. Nós estamos que treinamos aquí, non sei que vamos facer cas vacas, non sei se botalas pa autopistas, para unha carretera general, para a vez dunha puñetera vez se fan cargo.